señoras, señores, son as 6:57 da tarde, casi as 7 da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, sabemos que nos queredes e onte volvístelo demostrar. Este aplauso vai para vos porque onte fomos líderes outra vez. Un aplauso para a xente que nos ve desde casa. Moi ben. Gracias a todos e a todas. Por favor, seguídenos nas redes sociais porque aí en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, receitas que van ser maravillosas porque xa sabedes que ven o Nadal. Son as datas que a nós nos encantan. Encántanos o Nadal, así que imos chamar aos cociñeiros. Vou cambiar de cámara en 3, 2, 1. A ver, aí. Vamos chamar aos cociñeiros, que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Como estades? Moi ben. Sí. Sempre ben. Que pasou co cambio de cámara aquí? Sabes que pasa? En realización a veces vacílanme, igual que a vos. Entonces eu a veces digo que cambio de cámara non cambian a posta. Pouco che vacilamos. Sí, tens razón. Pouco me vacilan. Pouco che vacilamos nós tamén. Tamén. Bueno, queredes cociñar? Claro. Perfecto, pois, señoras e señores, a ver que nos trae Luisa de Arteixo. Hola, son Luisa, veño de Arteixo, son eu a que cociño, entonces quería ver unhas novas cousas agora para a Navidad, para aprendelas a cociñar. O outro día nunha revista vin unhas coronas que me sorprendían e quería aprender a cociñalas, a ver se me enseñades. Así que a ver como me sorprenden e a ver como podo facelas. Un saludo a todos os meus veciños, a miña familia e aos que viñamos aquí e aos daqui de Voltas co Prato. Un aplauso. Moi ben. Un aplauso. Moi ben. Moi ben. Moi ben, boa idea. Dicía Luisa, que lista, coroas de revista, como o título Moi ben, do é que programa. nos gusta moito isto. Sí. O que? Este reto que nos puxo, Este é un reto maravilloso para estas datas. Sí. Vale. E aparte de revistas, que non fixo recetas de revistas. Da Os ola. traio, críame con elas, En serio? Sí, facía de todo. Ti medraches como... Sobre todo chocolate con queixo. Ti medraches como cociñeira coas revistas de... No. Eu, rapaza. cociñei na cociña mientras me deixou miña mãe cun libro que tiña ela de cociña francesa e de revistas tamén, que revistas que compraban. E despois botoume, porque dixo que emporcaba moito e dixo, vaite pa aira. Moi ben. E marchei pa aira. Empezou ca Xa súa che digo sección de contar. receitas de terra. Receitas de terra. Pois veña, a ver, que vas facer, Xulio Mato? Pois vou facer unha cousa tan bonita para estas datas, un aperitivo estupendo. Vamos facer con esta masa, que é unha masa de pizza normal, vale, que temos no supermercado. Vamos facer un recipiente. Un recipiente crocante. Unha base. Unha base. Pero vai ser un recipiente. Vale. Vale. E dentro despois vamos utilizar queixo crema, salmón, que non hai noite boa sin salmón. Exacto. Salmón afumado. Na túa casa, porque na miña... No. Na miña. Ti na túa... Espera, Begoña, ti na túa... Estamos falando dos anos 80, Vale. Cando o salmón estaba no seu... Para o ponto alto. Poseo. Cando Ulla estaba chido de salmóns, non? Granada, cítricos, unha maravilla. En todas as casas noite boa hai granada, cítricos e salmón. Pois mira, De toda a vida. Fora de Arzúa en todos os lados. Pois E en queixo Arzúa- crema e tostadas en todas as 90% No, queixo das crema casas. si, pero en Pois xa Arzúa está. se che digo que Pois unha tiriña de salmón no 85% das casas. Si, nos japoneses. Bueno, dice que es japonés. Japonés de Arzúa, é na zona oriental. Correcto. Japonés da zona oriental de Arzúa. Na zona oriental de Arzúa, sí. Bueno, son... Pois xa verás, unha cousa moi chula. Moi Bueno, chula. Moi Perfecto. resultona. Pois Xulio Mato vai facer unha cousa moi chula, moi resultona, como pedía Luisa de Arteixo. Begoña Hoxe Vázquez. veño a ganear. A ganear, Pero a ganear, a ganear. totalmente. A ganear, ben. Sí. Vou facer unha ensaladilla, vale? Pero unha ensalada con salsa rosa, tipo ensaladilla, con gambón Rosa ou rusa? e con caviar con K. Rusa ou rosa? Rosa, ensaladilla con K, rosa. Ensaladilla rosa. Todo o que lle gusta a Luisa, porque me teño que esmerar moito, porque levo perdidos así varios programas e xa me dixeron, non podes ser así, Caviar que hai en todas as casas. tamén. Caviar hai en todas as casas. Caviar Tamén, con K, non tamén. caviar do outro, claro. Estás deprimida por andar... Eu, palmando? deprimida nunca, No. jamás. Que va? Pero estás ben? Deprimo de 5 minutos, ao de deixar non estou deprimida. Vale, vale, perfecto, pois, eso... Botei un carallo e vais a ir a depresión. Señoras, señores, continuamos a Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos Veña. para... A ver. Bueno, a masa. Primeiro de todo vamos a ter a masa. Veña, vas facer máis. Como necesitamos tempo Estás de coronado. forno, eso é. Mira, vamos a ver. Esta ten que estar fría da nevera. Esta quita aí un pouquiño, o ideal é que este Xa na non che nevera gusta, que- hasta o último momento. Sí, no me gusta, pero vámonos a arreglar, mira. Vámoslle
Vamos a dar un poquinho de Ti crees, forma. ahora que estamos os dous así, Sí, que ti non. crees que Begoña está un pouco deprimida porque perde últimamente? Que va? Non, Que va? Esta é a persona menos depresiva que eu é que... coñecín. É que eu... Eu non quería que estuvera mal aquí. No, que vai estar mal. Seguro. No. Estás peor ti, que estás lonxe do sofá. Bueno, temos o... Eu paso mal E aquí. pasou mal, estou seguro. Paso Mira, mal. Veña. temos este molde. Se non temos este molde, un parecido que teña un hueco no medio, e se non temos ningún con hueco, o que facemos é un molde do revés cun vaso. Vale. Vale, que nos faga esta forma. Bueno, facemos esta forma, quitamos o centro, vale? O centro, vamos a Que vas marcar facer así co con pincel. Vamos, pues, o centro guardamos e facemos unha pizza pequeniña. Vale. Vale, mira, o que facemos é cortamos isto de aquí, así. É que iso non se tira, No, non se tira nada, aquí non se tira nada. E agora o que vamos a facer é ir sacando como se foran porcións, vale? Porcións? Porcións. Pa que? Pois xa vas a ver por qué, non seas tan impaciente, hombre. Pa nome, pois entón voulle dicir mentres cortas a xente da casa que nos chame ao 664-48-349, teléfono a Voltas co Prato, xa sabedes que nos podedes chamar para o que queirades, queredes falar con nós, chamade, queredes faltarnos ao respeto, non chamedes, queredes decirnos cousas bonitas, chamade, queredes decirlle a Xulio que é o pelo prateado máis bonito de Galicia, chamade, queredes... Queredes saber ou desvelar, queredes desvelar quen lle deu eses maravillosos allos que son como a miña cabeza a Begoña? Chamade ao 664-48-349 e recordade, como sempre, que repartimos cartos. 50 euros dunha vez e 50 doutro na Voltas co Prato da cabeza de allo. É verdade, É a cabeza de allo. Pero é que antes subiu nas redes sociais de televisión da tele e arrasou, Subirían Toda a entre xente- dous. Entre dous. Entre dous subiron, sí. No, a xente poñíalle nome a eses allos, Bueno, mentras falas, fíjate no que estou facendo, despois explico, eu pero estou ti fíjate. Sí, sí. Vale. Queres que siga falando? Fala. Sí, sigue. Ah. Eu despois explico. No. Sí. Bueno, mira, as porcións, que decías, para que son as porcións? Correcto, pa que son? Para ir facendo aquí esta formiña. Este vai ser o noso recipiente, vale? Vais a poder comer todo, desde o recheo hasta o de fora. Entón, mira, vamos poñendo así. Pregunta al señor se pode comer o cacharro. O cacharro tamén. Deixas os dentes. O cacharro ten moito ferro. Bueno, pois mira, mira, danos xusto para cerrar, vale? Xusto no, sobreche un pouco. No, que me sobra. Acabas de apretar estas. Sobranos, sí, pero non me chegaba. Vale. Claro. Entón agora, mira, poñemos así. Dámoslle un poquinho así para que se faga todo Para que se pegue, non? Pa que se... E por Sí, dentro? pero sin presionar demasiado, E por dentro non lle das... No, por dentro xa vai, Vale, por dentro vale. non se vai a... Vale. Esta vamos a agardar para cando teñamos ganas de No pizza. tires, Para que teñamos ganas Que de te pizza. conozo. Queda aí. No E tires. agora collemos un ovo E píntalo. e vámonos pintar. E que xa sei as receitas antes de que as fajas, xa. E con isto vamos ir ao forno a 180 aproximadamente uns 25 minutos para que nos quede ben doradiño e ben crocante. Moi ben explicado. Non hai nada que dicir. Nada máis, non hai... Está perfecto. É que non ten fisuras esta receita. Claro, 200 graus, 180, 200. 180, 200... Xa, cada un na casa coñece como ten o forno, verdad? Exactamente. O que con 180 se lle fan as cousas xa lle chega. Pois veña, Porque non- deixamos a Xulio mentre está aí pintando e imos con Begoña. Hai que preguntar. Mamá, vai, que malo faz, Fran, que malo faz. Xa está. Cando che ferva... Mira, Iso é moito reforzo negativo á miña autoestima, Begoña? tú tamén non tes Está- problema. No. Eso está moi feo pola túa parte. Tes razón, non te vou a decir nunca máis nada. Nada Só malo. Nada malo, vouche dicir solo. Cando che ferva así un pouquiño un cazo, méterlle un cullerón frío e entón xa che baixa o... Vale? Creo que prefiero outro Begoña. Sí. máis normal. Máis normal. Buah, Vamos é alá. que houve moita xente que preguntou por Instagram se apareceu a persoa do allo. Non apareceu. Non. Non, estás ocultando. É que non sei se poñer unhas cámaras, por se acaso me deixa outra vez. De algo. fototrampeo. Unha cámara Pasando paso de animal. movimientos e pasa, sabes, co grave aí, eu non sei, que será, a ver, No. quen será? Pero Quen será? incluso a Nuska está interesada tamén en vir explicar situacións deses allos, sí. Bueno, Nuska é pa min... Unha institución. Home, unha institución, por Unha Dios. institución. Jesús. Sí. Además, dixo que había unha historia, que se chaman os allos dos enamorados, os allos de elefante dos enamorados, e que tiñan unha historia moi chula. Entón, terás que vir, Nuska, un día a Ten que cociñar vir. aquí con nós. Ten que vir un día. E facemos un plato de allo. Que veña Nuska un día por aquí e facemos allo con allo. Veña, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Luisa de Arteixo. Un aplauso para ela.
Ana Luisa, ven por aquí, arrímate, por favor, ponte ahí. Arrímame a Begoña, Ahí, pegadinha a ¿no? Begoña, pa' diante, pa' diante. ¿Qué tal, cómo estás? Bueno, Muy bien, Ven. sí. gusta a ensalada rusa? Bueno, Con rosa? rosa tamén. Esta non é rusa, é rosa. Bueno, pues é Gustan igual. os Custa máis gambóns? que Custan esos. Pois esta vai ir con gambóns así un pouquiño salteados. Moi bien. E depois vamos facer unha coroa de ensalada rosa con caviar con K. Que che gusta máis, o caviar rojo ou o negro? Tu tiñas os dous preparados, Os dous, gustan os dous. Perfecto. Dixo bueno, pero despois justo de todo. Gustame, eu son de Bodento. Pero primeiro dixeches bueno. Bueno, Pero que é o que máis che Gústame gusta a ti? A mí gustame todo. Claro, hombre. pero habrá algún prato que che guste máis mira, que outro. tú mira que bonito, A mí teño aquí, gústame teño un bonito Vale. aquí. Eu teño que conquistar hoxe, como si, Bueno, que ben Uli, que ben Uli, que ben A ver, Uli. ao mellor xa me tes Ui, que ben Uli. Oh, que ben Uli. Mira que ben. Oh, isto recórdame a miña avó Leonor, que igual non está vendo a boa. Boa, porque sempre Fai moito Agostino. moitísimo por Nadal, encántame. E ti faz algo por Nadal, tío. Comelos. Pero non faz nada máis, non axudas. Que vai axudar, pero que vai non axudar. axudas. Comelos. Así tan buenísimo. Pero a ver, ti, Pero está vou che dicir unha Así cousa. tan buenísimo. Te falta... Ti non E ahora sabes que son facelo a super moita coñecidas as tamboriñas estilo cañotas. Super coñecidas. Non é broma, Pero Que Sorpréndenos, sorpréndenos. conocida... Fago nunha plancha, fago eu as tamboriñas. Que O máis sea, faz? botalas a plancha con un pouco de sal. No, fagolle aí con allo perexil un pouquiño así, sabes, aceite. Ostras, que receta Qué pasada, máis pouco de cañota. sal. Que divulgador, Mira, boca abaixo, aí Un pouquiño, por favor, cando volta. están así, clac, doulle a volta. Moi ben. Luisa, que che parece? Bueno. A receta de... Un inútil con ínfula. Bueno, Si fago Mira, algo, porque hecho moi fago algo. conquistador aquí. Explícalle, Juan. por favor, Mira, vamos alá. Begoña. A ver, Que me está molestando esta xente. Ven pa aquí. a ver. Mira, voulle botar bonito, mira que ben, blanquiño que, sí. que ben está, recién collido para ti. Moi E ben. despois un pouco de ovo cocido, unha pataca que vamos a arreglar e unha zanahoria que vamos a arreglar. A min gustan moito as ensaladas e sí que están moi melosiñas. E vos vamos a facer unha salsa rosa, pero feita de verdad, nada de ketchup e mayonesa, que a salsa rosa faise en 2 minutos e non temos que usar ketchup e mayonesa que queda moito mellor así. Mira, xa a cámara cabreada, E pois unha decoración. Collemos un pouco de caviar. No, E ten por boa vouche un platar chulísimo. Ten boa pinta. Acorde a coroa que Sí, pediches. ten cousas ricas. A miña coroa é da portada, Moi ben. Moi ben, Queres- cortada. Begoña, queres dar un super consello ao respecto da salsa rosa? Pero, No, non hai consello ningún. Hai consello de que... pero, Non hai consello. sí, pero. Super consello. Que non hai. A salsa rosa hai que facela. Bueno, xa ahora. A salsa rosa hai que facela, non comprala. Facer unha salsa rosa é moi sinxelo. Vamos ver agora dentro, non sei, 10 minutos, máis ou Pode menos. vender con máis Vai, emoción. Ben. Pode ser un pouco máis emocionada. Que salsa rosa máis rica vou facer? Non a compredes, a non mezcledes mayonesa con ketchup, por favor. Estade ben atentos. A receita é facilísima. Tomade nota. Preparada a libreta e preparado o boli. Que conquistas. Que improvisación, Sí, sí, tal cual. Que che parece a receita? Ai, buenísima. Eso está Quedouche está claro? todo de maravilla. O Vese da, todo. o da salsa rosa quedouche claro, non? Bueno, Bueno. Vai quedar espectacular. sí. Xa verás. Bueno, Marchamos. despois xa probaremos. Despois a ver. probamos. Vamos a ver a de Despois Xuli, probamos. veña. Vamos para lá. A ver. Bueno, Marisa, eu vou facer algo moito máis sencillo. Vale, mira, eu teño aquí a miña base preparada. Vamos ir ao forno con ela, vale? Ah, ainda non fucho ao forno. No, estaba esperando por ti. Moi E por ben. Marisa, para explicarte. Claro, Mira, isto claro. cunha masa das de pizza, cortámolas en anacos e facemos este recipiente, que vai ser o recipiente. Ábrelle, ábrelle aí, Luis. Vamos a Va. meter... A ver, abroche. Ábrele aí. Sí, ábreme aí. Ai, Vamos a meter aí, na parte de abaixo do forno, vale? Para que non se nos queime por arriba, como ten moita altura, para que este máis ou menos na mitad. moi ben. Vale. A ver se aprendo. Aí uns 25-30 minutos. 180, 200, dixetes, Eso dependendo do é, forno, dependendo non? do forno. Vale. Ahora vamos ir co rechino. Vale. Moi ben. Mira, gusta o queixo crema? Sí, E o sí. salmón? Tamén. Pois mira, vamos mesturar. Vamos coller queixo crema, vamos picar o salmón, vamos aliñar un pouquiño. E despois vamos rematar todo con uns piñóns, con unhas granadas. Vai che quedar unha cousa tan bonita, tan quedona, encima da mesa, que vai ser da... Tan quedona, tan quedona. tan quedona, dixo. Da portada do ano siguiente. Vai ser a Moi ben. Oiche, Luís, unha pregunta. Vos en Noiteboa
na túa zona, na túa casa en Arteixo, utilízase a granada? Non, non. Non, é que Xulio dixo que era habitual en Galicia en todas as casas. Dixen que era habitual en Nadal. Claro. En Nadal. É unha froita de inverno. Vale, vale. Sabes con que vai super ben? Con que? En ensalada cascarola. Ah, en ensalada está moi rica, é certo. Ensalada cascarola, sobre todo se tes unha comida grasa, un xamón asado, un raxo, unha zorza, porque limpa moitísimo o paladar e axuda moito a digestión. Esa sí que a anoto, ves? Sí, sí. Cando eu era nena e rapaz había moitas a vender. Moita pero granada? Sí, pero agora parece que non se ven tanto. Non, pois é certo, a mí non se me Sí, Chegaron chama. os millennials estes que nas comen, Sí. Pero si ti tamén és Esas millennial. eu non son millennial. Bueno, ti tes que Eu, son, estar... eu sabe Marta o que son, non me acordo, dixo outro día. Era unha generación anterior. Sí. Vamos a pedir a Luisa. creo. Luisa, vouche pedir que vayas á zona de sufridos que te sentes ali despois chamamos. Te vale, un Vale, aplauso para Luisa de Arteixo que está con nós con a voz escoprada da Televisión de Galicia. Bueno, seguro que na vosa casa tedes unha coroa de Nadal na porta, na sala ou no centro de mesa. E sabedes de onde ven a tradición? As coroas de Nadal veñen dos antigos costumes pagáns. En Europa, alemáns e romanos usaban ramas verdes para celebrar as vitorias e simbolizar a vida e a esperanza durante o inverno. É bastante bonito, non? Por iso, nós queremos ter todo isto nas nosas mesas. Facer unha coroa comestible para recibir os nosos convidados pode ser un acto máis que gastronómico. Eu aconsello-vos que non cambiedes de canle, que tomedes boa nota de como se fan e que non perdades a oportunidade de decorar as vosas mesas de Nadal cunhas creacións que xa vedes que son, que non leva moito tempo, perdón. Uns tomates, unha ensalada, algo verde, probade o que se vos pase pola cabeza e estou seguro de que triunfaredes. E como sempre, comentade en @voltascoprato porque aí temos as receitas e temos moitos sorteos durante este mes de Nadal, así que no mes do Nadal moitos sorteos e tal. Veño, imos con Begoña. Xa está. Xa está. Mire, xa parece... Xa vai collendo forma, Xa parece unha ensaladilla rusa, non rosa. Porque ahora vamos ca parte rosa. Wow. Mira, qué bonita queda. Xa solamente isto xa está rico, así. Máis ben parece laranxa, máis que rosa, non? Porque non lle fixen a salsa rosa. Xa. Ves como ao final... Vale, non che vale. podo, é que non che podo falar ben. Teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Eu xa sei. Cal? De que fai Begoña a coroa? Per Begoña quen é? Son eu. Entonces di, de De que... ensalada rusa ou rosa. Poden dicir rosa, non? Vale, sí. Rosa, ensalada rosa. De que fai Begoña a súa coroa? De ensalada rosa. 664, 4834, 19, chamada... Vamos á Voltas salsa. Coprato. 50 euros e atención, porque chegou un momento de verdade. Begoña Vázquez, despois de dar o super consello máis impresionante dos últimos programas, vai facer unha salsa rosa sen mesturar maionesa e ketchup. Porque despois do loureiro, despois de odiar o loureiro, despois de que do loureiro este completamente denostado da súa cociña, a salsa rosa non pode ser de ketchup e maionesa. No, non pode ser. Entón, É unha aberración. procedemos, como vai? Procedemos. Vamos alá. Temos todo aquí. Vale. Ok. Aceite, pa- ovos, para os da sal. casa, aí abaixo, Para aí da abaixo. casa. Aceite, ovos, sal, un pouco de coñá, un pouco de concentrado de tomate, un pouquiño de pimenta, un pouquiño de perrins e un pouco de zumo de laranxa. Aí vai a laranxa. Claro, o sea, estás dicindo á xente que é como a min, que fai maionesa, ketchup, mestura e xa está, que o ten que facer con 7 cousas. Mira, é moi fácil. Vale? Ah, porque non ten nada que Vamos ver. a facer unha maionesa primeiro. Aí. Primeiro, facemos a maionesa. Punto Aí. 1. Un pouquiño de sal. Vale? 2 ovos, aceite, sal, Sí. Un pouquiño de coñá. un pouco de coñá, Aí. E un pouquiño de tomate concentrado. tomate concentrado. Encántame este novo cañotas así. Vale. Pimenta Engadimos un pouco de pimenta e perrins. e un Aí. chorriño de perry, Salsa inglesa. salsa inglesa. A ver, e agora collemos unha batidora. E agora collemos o batedor. Sí. E poñémolo na parte de abaixo. Aí. Aí está. Xa está rosa. Vou ir metendo ben o aceite, pouquinho a pouco, sin levantar moito a batidora, xa o sabes. Vale. E ves? Xa vai collendo o corpo. Vou incorporando e o ver. Ya está.
ben, Rapidísima, Quedou bastante rosa. E isto témolo todo na casa. O sea, un pouco de... Se non temos concentrado o tomate, un pouquiño de tomate, sabes, de tomate deste triturado, e xa estaría. E botas de... Ou cun tomate seco tamén queda moi E rica, botas de laranxa. Un pouquiño de laranxa. Aí, zume de laranxa quedalle moi ben. E agora facemos así. Taca, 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 taca. Sí. E agora, para sazonar a nosa ensalada, eu sempre fago así unha cousa. Boto un chisquiño de aceite para movela ben, Para que mesture ben, para que se mesture non rache, ben. non? Exacto. Un pouquiño de sal, vamos a engadir tamén. Oh. Así. E depois xa lle botamos a salsa Ese é o rosa. forno de Xulio. Moi ben, Arranca. Quedou moi ben a salsa rosa de Begoña. Está chamando o forno de Xulio. Vamos por él. Ah, Estaba adiantando chollo, pasache con despois o queso, Veña, vamos. veña. Vamos por él. Media hora pasou, vale? A 180, aprox. Bueno, isto, vamos a facer o paripé como que queima. Sí. Porque de botar ya máis. Bueno, aí o tes. Mira que doradiño. Que ben quedou despois desta media hora, Xulio. Sí, outros 20 minutos que arrefríe. Sí. Porque senón podemos romper, vale? Que facemos despois? Cun coiteliño metémoslle un poquinho por aquí, pola zona que tivo contacto co ovo, vale? Para que nos desmolde e nos quede Hola. este cunco, ves? Moi chulo, Queda moi chulo. Entón, despois, hai que cortar isto e comer con todo o que llevamos meter dentro. Vas de dar Vale. material agora. Vamos a meter material. Vale, entón, mira, vamos a buscar. O primeiro de todo é importante telo xa no recipiente no que vamos a emplatar. Que nestas datas ocorreuseme esta fantasía, vale? Entón, vámonos poñer aí. Vamos a colocar aí. Por qué? Porque despois, con peso, é máis Claro. complicado movelo. Mira, o salmón, o queixo crema, sal, pementa, un pouco de ceboliño e reladura de laranxa. Vale. Vamos a botar ahora unha pouquiña mostaza. Desta que ven xa con mel, e se non temos mostaza con mel, pois unha pouquiña mostaza mostaza... de mel, e un desta salsa que é mostaza de eso, mel, non? E un pouquiño de mel. Vale, vamos a meter o zume de medio limón. Aí, aí. Vale. Cuidado con esta que caeu aquí unha Pebida. Unha pebida. Aí está. E agora o que facemos é mesturamos todo ben para ter unha pasta. Esta pasta vai ser a base desa decoración que temos aí. O sea, esta pasta toda vai por aquí, non? Claro, o sea, temos o Airei? a base do recheo. Vale, vale, vale. Eso é. A base xa temos, que é o noso recipiente, pero eso xa non conta que eso xa o temos. Entón, mira que cor máis chula, máis fosforita que lle dá a mostaza, Sí, sí. Rosa como a de Begoña non é? Non é rosa, este é salsa amarilla, que é moi doada. Bueno, entón, ahora vamos rencher esta manga pasteleira Pa que, ó? para poñer todo alrededor, para que nos quede un Pero os poquinho cachos uniforme. de salmón van pasar ben por aí? Ah, vale. Claro, temos un burato grande. É burato grande. Ambos non ando. Eso é. Vamos a meter aquí. Entón, despois o que vamos facer, eses piñóns que teño aí, que estabas tostando, Queres que lles dé un pouco de caño, xa sí, está? pero hai que... No, hai que irlos tostando un Xa poquinho sei máis, que os hai que ir tostando, home. Pero con cuidado, Ti mira, non te vamos a fías poner nada isto de para mí. aquí, e ahora... Mira, poño Vamos só, ir poño metendo. pouquiño, mira, poño ao 5. Ves? Vale, pero hai que ir remexendo seguido, eh? Non, é logo que estou facendo. Bueno, pero seguido, que ti és pouco constante. Mira. E van enchendo, mira que ben queda. Quedouche un pouco corto. No, pero temos máis aquí. Ah, Temos máis aquí, e despois o que vamos a facer, con a axuda desta culler, vamos a allanar todo. Isto é un aperitivo estupendo para poñer nunha mesa, ou para tomar un viño antes de antes de cear. antes de... Claro. Que a mí o aperitivo gusta moito nestas celebracións, eh? Home, porque xuntaste ca xente, falas, Claro, discutes, verdad, tamén? Nos discutimos pouco, eh? Bueno, me algo hai que falar. Nos dámonos a razón sempre uns aos outros para evitar non problemas. discutir. Mira, entón agora prestamos así un pouquiño. Moi ben, eh? Ti decías, por que o da... Para non facer moita presión, por que o da manga? Para non facer moita presión e que non nos rompa o noso molde. Ah, pasolo despois Eso é. aplanalo, non un aplastamos un pouco. poquillo con cuidado para que nos quede un poquinho raso. Vale, Xa vale. está, vale. Como vai iso? Vai tostando ou non vai torrando? Doulle máis, máis caño. Sí, dalle máis. Mira, aquí neste 7, bol... puxenlle un 7, non me bote labrón. Mentras ti torras, Sí. eu vou picar abundante perexil. Aquí podemos poñer as ervas que máis nos gusten. Se nos gusta moito o eneldo, que vai moi ben con salmón tamén. Voulle pedir a Luisa que se levante para que veña a ver estas decoracións. Dámoslle un aplauso a Luisa, por favor. Vente por aquí, así, Luisa, ves de preto as decoracións.
Mentras eu estuvo aquí traballando. Moi ben, que traballa. Que che parece como vai quedando eso, Luisa? Moi ben, Eso sí. É como unhas tostadiñas, pero Sí. facémoslo de outra maneira. Mira, aquí Ten a granada. boa pinta, sí, moi ben. Ah, isto non ten problema ningún, acho. Está. A min lle podía dar un pouco máis. Home, sí. Bueno, vámonos a botar xa. Sí? Isto xa debía valer. Sí. Sí, porque é mellor que nos quede un pouco tostado de menos que se nos queime, senón porque despois cámbiache moito o sabor, non? amarga moito. Claro. Entón, ahora isto, mesturamos todo ben. Mira que bonito, eh? Ostras, pero leva moitísima decoración, eh? Claro, isto todo, isto ahora vamos a colocar aí encima Vai para que nos quedar moi parezca, para que bonito. parezca unha coroa. Ten que parecer unha coroa. E agora vamos a ir colocando aquí por riba. Mira, ves? Isto botamos de cantidad, Moi ben. que non nos pille o toro, senón... Ten moi bo aspecto, eh? Mira que Ten boa bonito. pinta. Que Verdad? colorido. Sí, moi É que non... ben. Eu, de rico e de bonito, porque eu cando lle botou aí o da manga pasteleira dixen eso. Isto é moi fresquiño. Pero agora queda moi Pero bonito. ahora queda moito máis bonito. Para poñernos na Sí. mesa, moi Aí bonito está. queda. Sí, é verdad. Pois xa estaría. Por vamos a dar un Vamos a aplauso a coroa. Xulio Mato, como non pode ser de outra maneira, un aplauso para don Xulio Mato. Moi bonito. Moitas gracias. Aí está. Imos con Begoña Vázquez, veña, vamos para lá. A ver, mira Ei, esta... que estou? Ai, tamén, carai. Pero que fai esta muller? Me cacho na madre. Ai, me cago que fai esta muller, está fatal, eh. Aí vou. Fixeches unha mini. Que rico. Unha mini, claro. Vai, Deixei pa os Luisa. gostinos máis millores, Pa Luisa, fixeches unha mini. Sí. Moi ben. Que rico. Un pouquiño de ceboliño, viches que usei uns vasos e uns aros. Neste caso un da tarta, a ver se non se desmonta. Malo será. Un pouquiño de ceboliño. Oh. bueno. Que se desmontar algo. A vida dache sorpresas, igual, ahora que andas Que todo ben aquí. huele. Que ben Aí huele. vai. Huele ben, eh. E me vamos a desmontar así despaciño. Mira que bonito. Sí. A ver se aguanta eso, Begoña. Ai. Fixo Están tapón. dicindo aí, Julio, teno perdido. Ai, ai. E agora vamos a poñer así, os dous langostinos aí. Bueno. Qué bien. Aí. Bueno, un aplauso Moi tamén bonito, Bego. para Begoña Vázquez, porque esta Gracias. muller é todo un espectáculo. Ai, ai. Grande, Begoña. Ai, Moi ai. ben. Guau. Oi, ai. Ei, que te vas. Ei, que te vas. no mar non. Atrás, couxo, non me lavara. Ahora, este fixo tapón tamén, seguro. A este que fai tapón, pa. Cago na leche. É unha profesional. Nada, levo todo. Non sa... Moi ben. Vamos á mesa, Luisa, vamos probar, veña. Vamos por aquí. Ponte aí, por favor, a dereita, Luisa, aí na cabeceira. A ver, porque Luisa agora ten que probar. A ver cal é Ten que mellor. probar, Luisa, veremos que é o que pasa, A eh? ver o que pasa. Veremos que é o que pasa. E, mentras tanto, repetimos a pregunta de concurso de que fai Begoña a súa coroa. Begoña! Ensalada rusa. Ensalada rosa. Ensalada rosa. Ou rusa, como queiras. 664-4834-19, chamade 50 euros en xogo. Cando queiras, Luisa, podes empezar a probar as dúas coroas que temos para o Moi Nadal. bonito todo, eh? Quedouche moi bonito, eh? Sí, quedou todo Fixo moi bonito. vacío aí, eh? Fixo aí. Buah, caviar aí a dolor, eh? No, é caviar Así con nomás. K. Caviar con K. 300 euros. Vamos alá. No, aí van 6... Imos a Viveiro, a Mariña. Demetrio, que tal? Boa tarde. Moi boas. Como estás? Moi ben, aquí sentado, vendo-vos. Moi ben, a nós gustanos que a xente estea sentada véndonos, que lle caia a baba vendo as receitas, a que faga as receitas. Veña, por A 50 verdade que euros... moi boa pinta. Teño moi bo aspecto, a verdade que sí. Por 50 euros, dime de que fai Begoña a coroa. Pois de ensaladilla rosa. No, moi ben, moi ben. Moi ben. Bueno, Demetrio, mandámosche un bico enorme, xa sabes que podes vir cando queiras. E se non nos vemos antes, felices festas. Eso é. Felices festas. Igualmente, hombre. Veña, unha aperta, chao, hasta loguiño. Veña. Está todo viveiro. Chao. Para él, para todo Viveiro, xa probaste todo? Todo. toda a mañá. Xa está xa sei. Luisa D'Arteixo probou todo, así que imos alá. Despois de probar as dúas receitas, as dúas coroas do Voltas co Prato, Luisa, quen gaña o programa de hoxe? As dúas tan ricas, pero... Begoña. Begoña Vázquez! Aí está, menos mal, menos Pica mal. miña racha. Bueno, señoras, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato, a Televisión de Galicia, ás 10, a penaltis na Radio Galega. Chao!